Bueno, os que estamos aquí nesta mesa probablemente xa temos unha edad bastante elevada. Eu podo contaros a miña experiencia. Eu iba a un cole que estaba a kilómetramente da miña casa. Tamén é certo que non había tantos coches. Bueno, había alguna zona por onde non había coches, era monte, pero logo despois había alguna estrada que tiña menos coches. Pero na miña época todos os nenos íbamos sentando ao cole, todos. E non salimos por todo el todo. Pudo salir, ou puso un pouco máis listo, pero quero decir que nin pasou ninguna cosa rara, non? Quero decir que todo o que sea camiñar é bo para a saúde, tamén é bo para a experiencia da xente, non? Por lo tanto, eu queremos con este proxecto, que además queremos que sea un proxecto dinámico, que poida variarse, que poida modificarse, que poida mellorarse, e para que se mellore, que se varíe e avance. A nosa, mellor dito, idea é que o 100% dos nenos, excepto que viven no outro concello, que desplazarse en coche, sobre todo os que viven cerca dos seus colexios e dentro da propia cidade, que poidan ser todos os que vayan andando, non? Ao cole, acompañados ou sin acompañar, non? Esa é a nosa idea, non? Está con o CIP de Campolongo para que nos digan as ventaxas que ven neste proxecto de ir camiñando o cole todos os días. Vale? Como te chamas tú? A ver. Mencía. Mencía. Como vi. É buenísimo. Bueno, venga, contanos. Gracias a este programa podemos quedar con amigos para ir á escola. E así se fai máis ameno e divertido convivir. Conhecemos aos colaboradores e co tempo facémonos amigos deles. Muy bien. Bien. Doroteas. A ver, como te chamas tú? María. María. Pues a María... Tratámonos de que cada vez hai máis familias que deixan ir aos fillos sós. Os pais e as nais quedan tranquilos, porque hai vixiantes que axudan aos rapaces na rúa. Muy bien, María. Y ahora toca ya a Manuel Vidal Cortella, CIP. Y a nena chámase para que nos conozcamos, Ainhoa, vale. Pensamos que o feito de vir a pé á escola fainos máis responsables e seguros, porque aprendemos a coñecer as rúas e a fixarnos en cousas que de outro xeito nin vemos, porque nos traen na man. Porque nos traen na man. Claro. Venga, ahora pruebe. Todo, nena, sí, vamos saliendo de comer. ¿Tú cómo te chamas? A ver. Lidia. Outro beneficio de vir a pé é que facemos exercicio físico e chegamos á escola máis despejados e con máis ganas de estudar. Muy bien. Marcelos. É importante tamén a axuda dos locais colaboradores que fan que o camiño sexa máis seguro, xa que significa na nosa seguridade a máis persoas. Concienciar a todos os Espera, no sabemos cómo se llama en el anterior. Paula. Y ahora la nena de ¿Cómo te llamas? Cristina. Cristina, muy bien. Concienciar a todos os conductores no respeto aos sinais de circulación, xa que os pais teñen que estar máis atentos aos rapaces que ven ao colexio. Muy bien. Bueno, pues nos estamos de acuerdo con todo eso que dixestes, absolutamente de acuerdo. Un pouco tamén o motivo por que fixemos todo eso, que está perfectamente resumido esas cosas. Bueno, entón agora pasamos ao tema 2, que son os aspectos a mellorar, e hai tamén unhas aportacións de cada cole. Como te chamas? Sara. Arranxar as beirarrúas en mal estado, aumentar a duración da cor verde para peóns de algúns semáforos e potenciar o emprego no carril bici. Muy bien. Pues estamos totalmente de acordo tamén, non? E o estamos facendo
a todas as beiras rúas e que estamos regularmente arreglando. O da duración, isto manda a policía, que é a que cada vez que temos ali unha pantalla en tráfico, na dirección de tráfico, digo, na xefatura, onde se controlan con cámaras todas as rúas da cidade, e onde os policías que están no ordenador das pantallas ven se hai un atasco ou hai moitos coches e todos que desvían por outro sitio, se hai necesidade de pechar o semáforo ou abrirlo máis tempo, e se está regulando para compatibilizar tamén, sobre todo nos sitios onde é necesaria a circulación de vehículos, necesaria que a circulación de vehículos teña certa fluidez e respetar tamén o paso dos peóns. Eu creo que están xa casi todos perfectamente regulados, calculados para persoas con mobilidade reducida, que van moi pouco a pouco, etc., para que, en fin, o tempo do paso entero dos peatóns que sea suficiente incluso para unha persona que anda pouco ou anda mal, non? Hombre, pasa que se chega a cerrar o semáforo, aí nunca hai maneira. Claro, despois é complicado, non? Pero sí que estamos atentos a ese tema. E logo despois o tema do carril bici. A ver, no carril bici nós temos unha teoría un pouco distinta do clásico carril bici. Creemos que o carril bici debe haber en rúas onde hai rúas máis que nada, digamos, do extrarradio, onde probablemente haxa dos carriles de circulación, pero no que é o centro da cidade, especialmente. Na zona monumental xa, para vayamos por parte, na zona monumental o espacio chámanse espacios de coexistencia. Todos os sitios onde hai unha plataforma única que non está separado por onde van os coches e por onde van as personas, todo é un carril bici, porque por aquí por diante pode pasar unha bici, pode pasar un monopatín, pode pasar un coche e pode pasar unha persona. O que pasa é que ten que pasar o coche a pouca velocidade, a preferencia sempre até o peatón, despois tería a bicicleta e despois tería o coche. Por lo tanto, unha persona que vai en un coche ten que respetar sempre o peatón e a bici, e unha persona que vai en bici ten que respetar sempre o peatón. Por lo tanto, ten que ir a unha velocidade pequena, a pouca velocidade, dependendo das persoas que estén pola rúa, sempre podendo parar para non atropellar a ninguén, etc. Por lo tanto, todas as plataformas únicas que chamamos zonas onde deben coexistir os tráficos no mismo espacio, aí non se pode poñer carril bici. Imaginademos que pintemos un carril bici na rúa real, es que non ten, ou aí por diante claro, e se un peatón vai no carril bici, e se un coche piso o carril bici, non ten. É un problema de respeto, de coexistencia. De cada colexio, os que participades, están sempre representados, vades facer unha serie de recomendacións concretas. Empezamos polo colexio de Camplón. ¿Echaste? David, ben, David. Poñeron un chico de camiños escolares na avenida Reino, rotonda entre rotonda e rotonda cruz. Nalgúns cruces máis peligrosos non hai monitor. Avenida Vigo, cruces do Froi, Gares. Nos pasos de peóns con curvas non hai visibilidade. Nos pasos de peóns de arriba, no colexio, ás veces non hai monitor. Estamos anotando todo o que decides, Alguén máis de Flores? Perdón, de Camplón? No. Pues veña, o seguinte cole. Aqueles que están contentos co cambio escolar. Que están contentos co cambio escolar, que queren que se repita e tal. Estupendo, por unanimidade. E agora quero que levantedes a man aqueles que vos sentides inseguros ou que tedes medo de alguna maneira en ir da casa ao cole. Todos vades máis ou menos euros, verdad? Bueno, pois eu creo que iso que percibides vos tan claramente é a realidade. É dicir, moitas veces temos medo, pero temos medo porque percibimos por factores externos, por a tele, que secuestraron a un neno en Miami, que hubo un atraco en Pernambuco,
E claro, eso de alguna maneira nos vai metendo nun espiral, nun círculo que parece que o mundo se acaba, verdad? Que estamos... Pero en realidad as cousas non son tan así. Non son tan así. Os datos que nos temos, e que vos podedes comprobar día a día, nos lo avalan. É dicir, levamos 4 anos de experiencia, 3 do Álvarez de Meses, un ano con todos vos, con todos os colexios, 1.200 nenos andando, 400 e pico, cerca de 500 que van solos. E ainda non tuvemos o máis mínimo problema con todos eles. O sea, o máis mínimo problema. E nos o que intentamos é, por unha parte, partir, sabedes que eses colexios, os camiños escolares están vixiados por estas cámaras, que a policía ahora xa non está dentro dos colexios, non que anda dando rondas e tal, pero eso máis que nada para darnos a tranquilidade a vos e aos vosos pais que por un problema real de inseguridade que nos Deja el abrigo ahí. A ver, varios campos. Libreta. Boli. Adiós, gracias. ¿Así? ¿Y cómo se llama? Pero Jesús. Don Jesús y doña Lola, sí.